Moi boas, María. Hola, Marina. Vexo que tes entre as mans un conto, bueno, banda deseñada. Sí, un libro de banda deseñada. Titúlase o derradeiro libro de Emma Olsen. Realmente, a edición original deste libro foi unha novela que Berta Dávila, autora, publicou no 2013, e agora, pois, da man de Pablo Prado, o que fai Galaxia é sacar a súa edición, pero en banda deseñada. Así podemos repetir un pouco por riba, pero realmente a Emma Olsen é unha escritora norteamericana que di que antes de falecer, porque está enferma, que antes de falecer ten que escribir o seu derradeiro libro, non? E que para iso necesita ir ao pobo onde naceu, para situarse, para contar toda a súa historia. Teóricamente é unha novela o que está escribindo, pero no fondo ven sendo como unha biografía novelada, digamos, non? E bueno, a verdade é que xa o libro en sí tivo moitísimo éxito e agora eu penso que está moi ben plasmado na edición esta en banda deseñada. Que todos, vamos a ver, toquei o libro, María. Pero, bueno, xa sabes que as medidas de seguridade, pero estamos desinfectadas, todo hai que decilo. Collo o libro porque gustanme moito os dibuxos. Creo que si ves así con unha simple ollada, xa te vas dando conta desta historia, xa coñeces. E que vai, a verdade é que na ilustración vais intercalando pois a actual vida de Emma Olsen nese pobo cando chega ali coa súa filla e polo medio van pasando pois eses capítulos dese libro que está escribindo, non? E despois hai unha cousa que a mí me gusta moito, que son os atrapaventos. E aquí creo que non vamos a decir que protagonista, pero sí que está moi presente. De feito, o final do libro tamén aparece. Pois, María, creo que podemos pasar un bo rato lendo e vendo esta banda deseñada, o derradeiro libro de Emma Olsen. Bueno, da adaptación da novela de Berta Dávila, con unhas ilustracións moi, moi fermosas de Pablo Prado. Para maiores. Sí. Para maiores. Así que xa saben, os nenos xa sempre presentamos tamén para eles, pero nesta ocasión para os maiores, os que lles gustan as bandas deseñadas.